Ben, continuamos entonces con Felipe Arias Vilas, o director do Castro de Viladonga, e o seu relatorio ten o título O Castro de Viladonga e o seu museo, 40 anos de investigación arqueolóxica e xestión patrimonial. Cando queiras, Felipe. Ben, boa tarde. Tratarei de resumir en media hora os distintos aspectos, os distintos temas que se suscitan a propósito do Museo do Castro de Viladonga, do Castro e do Museo de Viladonga. Consciente de que resumir en media hora un tema de tanta fondura e, sobre todo, con un tempo tan dilatado de traballo, pois é bastante complicado. En primeiro lugar, tamén debo agradecer que pensaran en min para vir a Boiro unha vez máis, porque o que lles fala en 1970 estaba excavando no Neixón, e para min sempre é un placer volver ás terras do Neixón. Ben, digo que é un problema porque temos que resumir os dous aspectos fundamentais de calquera sitio arqueolóxico, como é o Castro de Viladonga, que é o xacemento, o sitio como fonte de información histórica, como documento arqueolóxico, e, por outro lado, como patrimonio cultural, con todos os valores asociados que leva todo elemento, todo ben patrimonial. Ben, a cuestión é que nos anos de 1971 e 1972, van alá máis de 43 anos, por unha serie de azar, por unha serie de coincidencias ou un azar político-administrativo, Manuel Chamoso Lamas comeza a excavar no Castro de Viladonga, a instancias de Ramón Falcón, que era un fillo do municipio de Castro de Rei, que é onde se encrava o Castro de Viladonga. É dicir, a elección deste xacemento, deste sitio, non é unha elección científica, é a típica elección de escava el Castro de mi pueblo. Isto, sin embargo, se convertiu en algo afortunado, o cal sucedeu noutras intervencións de Chamoso Lamas. E, ademais, se pensan vostedes que a mediados dos anos 70, alguén pensa nun museo arqueolóxico de sitio, nun museo monográfico de xacemento, é unha idea pioneira. A esa altura, a mediados dos anos 70, había moi poucos, pero moi poucos, museos monográficos de xacemento en toda a Península Ibérica. E se discurre un para o Castro de Viladonga, dada a singularidade dos materiais, a enorme abundancia de materiais que están saindo nese xacemento. Viladonga, como ven no mapa, está moi cerca de Lugo capital, e isto ten a súa incidencia, como veremos despois, para explicar a súa caracterización arqueolóxica e histórica. As intervencións arqueolóxicas, entón, na primeira fase chegan ata 1982, as dirixe Chamoso Lamas, un pouco a distancia, é certo, e a partir de 1982 tócanos a nós facernos cargo primeiro do xacemento, dos traballos arqueolóxicos, e despois da posta en marcha do museo, porque o que Chamoso fixera fora un edificio, fundamentalmente con diñeiros do Ministerio entón de Educación Nacional, e coa axuda da Fundación Barrié de la Maza. Despois continuaría axudando, sostendo con cartos o Ministerio, ou decir, o Estado, e despois a Xunta de Galicia. Esta sucesión, digamos, de patrocinadores ou de sostedores do Castro do Museo de Viladonga, temos que dicir que foi bastante positiva. Por qué? Porque foi un caso, sempre o decimos, en que se iba facendo. O sea, non había un proxecto dilatado no tempo que unha institución pensara, ou que calquera representante dunha institución pensara, senón que foi un traballo que se foi facendo pouco a pouco, aos poucos, sacando medios de onde se podía, con moito sacrificio, cun gran traballo de equipo, de moitos equipos. Se pode pensar que ao longo de 40 anos son moitas as persoas que traballaron tanto no Castro como despois no museo, e o resultado, pois, aí está, e é o que trato eu de resumir. Desde 1982, como decía, nos facemos cargo do xacemento,
Ven na diapositiva que teñen aí que unha fotografía dos anos 70 e unha fotografía, creo recordar que do ano 2010, non é das últimas aéreas, pero do 2010 creo recordar, onde se ve o avance da investigación por un lado, da excavación, e despois, en paralelo, a importancia da xestión patrimonial, que quizáis por deformación profesional, por formación profesional, é o que nos ocupou a nós nos últimos 20 anos. O Castro de Viladonga é un xacemento de 4 hectáreas aproximadamente, contando as súas murallas exteriores, os súas aterrazamentos ou antecastros, como ven nese plano que teñen diante, dos cales están excavados prácticamente unha hectárea que é a Croa, a acrópole principal, e depois parte do antecastro oeste, parte unha zanxa transversal que se fixo cruzando murallas e fosos do lado leste, e o caso, que hoxe temos unha idea máis ou menos cabal do xacemento. En extensión está excavada algo máis da cuarta parte, está aproximadamente o 30%, 33% do xacemento, pero é certo que está excavado o que creemos é a parte principal, por lo menos onde a información parece ser máis definitoria, e agora seguiremos con este tema. Cando Chamosolamas empeza a excavar nos anos 70 un castro, espera encontrarse, literalmente, un castro celta, e o que lle empeza a salir é material romano. Entón, todos, empezando polo que lles fala, empezamos a decir que Chamoso non sabe excavar, que aí hai varios niveis, que aí hai moito material mezclado e que iso non pode ser así. O paso do tempo deulle a razón en parte a Manuel Chamosolamas. O Castro de Viladonga é un dos castros tardíos que despois foron aparecendo en todo o noroeste hispánico, contando o occidente asturiano, a zona astur-leonesa e Portugal ata o río Douro. Hai castros que se reocupan ou nos que a súa ocupación principal é en época galaico-romana e incluso en época galaico-romana tardía, como é o caso do Castro de Viladonga, onde a súa ocupación principal está nesa franxa azul que está marcada neste esquema cronolóxico, sen prexuicio de que haxa un nivel, que chamamos un nivel prerromano, entre o século II e I, antes do cambio de era, pero é un nivel moi arrombado, moi localizado, tanto no tempo como no espacio, e nunha parte, que señalaremos despois, pequena do monte, que foi ocupado a finais do século II, a partir do século III despois de Cristo. Aquí traía unha serie de recetas para entender esta contextualización histórica. O concepto de romanización ainda sigue sendo debatido. Podemos falar da romanización material, é o primeiro que se lle ocurre aquela visión que todos confesábamos como dábamos por feita de que existían castros, entre aspas, romanizados. Pois hai que ver se entendemos romanizado solo a cultura material ou se trata dunha romanización que vai máis alá, se trata dunha romanización tamén mental, o que é moito máis difícil, lóxicamente, de percibir no registro arqueolóxico, ainda que tamén se pode facer. O certo é que, ademais dos cambios que a romanización produce no territorio, sobre todo a diversificación dos asentamentos, todos saben que antes prácticamente todo o mundo vivía en castros, e despois da conquista, pois se produce unha enorme diversificación de asentamentos. Pero entre eses asentamentos siguen estando algúns castros, e os outros poden ver aí citados. A actividade arqueolóxica no Castro de Viladonga, lóxicamente, empezou sendo simplemente traballos de campo. Eran traballos de campo, de excavación, mismamente, prácticamente sin consolidación nin restauración ninguna nos anos 70. Si a partir de 1982 tratamos de ir compaxinando a excavación coa consolidación e a rehabilitación nas zonas que se precisaba,
porque, como é lóxico, entendíamos e seguimos entendendo que se un fai traballos arqueolóxicos é para devolvelos á sociedade e non para que queden para un currículum académico ou para levar a un congreso ou para calquera outra circunstancia que non sexa devolver os cartos investidos a, como digo, á sociedade. Pero as primeiras excavacións son puramente traballos de campo, e cando se levanta se exhuma case toda a croa. A partir dese ano 1982 e, sobre todo, en 1983, que o Ministerio de Educación crea o museo, en 1986, en que empezamos a traballar no museo, eses traballos de campo xa se compaxinan, xa se complementan cos traballos de gabinete in situ. Non se fai o traballo como sucede en moitos outros sitios arqueolóxicos, que se traslada o traballo á universidade, a un centro de investigación ou á casa do arqueólogo respectivo, sino que se traballa no propio sitio onde están os materiais. Porque hai que decir que se ben Chamoso entendía que no primeiro museo ali só iban estar reproducións, esta idea enseguida é desbotada e nos decidimos asumir que todos os materiais do Castro de Viladonga teñen que estar no museo de sitio. E creemos que así é, salvo o famoso Torques de Viladonga, que estaba na colección Blanco Cicerón, despois na colección Gil Varela, que acabo de volver ao Museo Provincial de Lugo. Pero, como digo, a partir dos anos 80, para nós é fundamental, como decía, a limpeza e a consolidación, é dicir, manter o xacemento en perfecto, con todas as aspas que vostedes queiran, estado de revista, o sea, que calquera poida entender e poida disfrutar do patrimonio como elemento patrimonial, ademais da rendibilidade científica que se lle poida tirar ao sitio. Vou poñer unha serie de diapositivas ahora, de imaxes, para que vexan, para simplificar, ademais, despois volveremos sobre as estructuras do castro e sobre a significación do castro, pero para simplificar ese feito de tratarse dun castro galaico-romano, os materiais aparecidos, aínda que lles parece que vai un totum revolutum, o certo é que os materiais son bastante definitorios. Hai pezas que en primeira instancia diríamos que non poden salir ao lado de outras, pero eu lles certifico que salen ao lado, cando digo ao lado, é ao lado doutras. Non fagan moito caso a imaxe que ten fondo roxo, que é de bazar chino, totalmente, porque é unha especie de postales exquisitas que se facían nos anos 70, se a poño é porque é a primeira postal que se fai dos materiais aparecidos en Viladonga, onde poden ver desde un Torques, o segundo Torques idéntico, primeiro da colección Blanco Cicerón, despois Gil Varela, ou pasarrendas con motivos orientalizantes do século IV V que ven na parte de abaixo, entre outras pezas. Ou a arracada castrexa de ouro ao lado dunhos áureos acuñados en época de Teodosio, o nome do seu fillo Arcadio. Este é quizáis un dos elementos máis definitorios de cando falamos do que antes chamábamos un castro romanizado, que non nos gusta a expresión, preferimos dicir un castro de ocupación galaico-romana. E é a aparición de tégulas, porque claro, a aparición de outros elementos de cultura material pode explicarse de moi distintas maneiras, pero a presencia de tégulas, de elementos de cuberta, que son claramente unha introducción romana, indica que ali vivía xente despois da conquista romana. Evidentemente, isto é así, non? Hai incluso, como a que ven aquí, hai ese círculo cun selo en alfabeto grego. Abundancia de cerámica romana de todo tipo, con grafitos ou sin eles, de paredes finas, terra sixilata, desde a terra sixilata hispánica máis tradicional do século II e III, hasta a cerámica máis tardía do século IV e incluso V, a cerámica estampada. Seguimos moi rápido, unha gran cantidade, un gran número de ferramentas, moitas delas que nos enlazan moitas delas con oficios artesanais non sería a palabra adecuada, pero con todo tipo de oficios que teñen unha gran perduración
etnográfica durante séculos. Ven aí ese bastrén ou esa coitela de zoqueiro ou de cesteiro, ou esa outra peza que é unha peza para o liño, unha peza, ademais, bastante rara, pero non é única, ou pezas relacionadas coa gandería, co traballo dos ouribes, coa agricultura, tamén coa minería, etc. Incluso xogos, como as famosas tábulas latronculatas, ou pezas, digamos, exquisitas, como os anéis ou pasarrendas que antes víamos, as fíbulas, sobre todo, as fíbulas en omega son as máis abundantes, por razóns obvias, e anéis entre os que hai varios de acibeche, e o cal non é casual porque estamos moi cerca de Asturias. Ou, en fin, a circulación monetaria que está perfectamente documentada, con cecas representadas. En Viladonga aí están representadas cecas do Mediterráneo Oriental, casi tantas como do resto do imperio. Ben, as estructuras do castro e os materiais nos permiten facer a interpretación de todo eso no museo. Xa imos pasando a segunda parte do castro de Viladonga como patrimonio, como ben patrimonial. Entón, cos datos que temos, que hai que seguir traballando neles, evidentemente, porque probablemente se fixéramos un reconto do que sabemos, e cando digo sabemos sería falar de toda a vida do castro de Viladonga en época galaico-romana, probablemente o que sabemos é un 15%, ou mellor un 20%, un 25%, no caso máis optimista. O resto das cousas, como moitas veces sucede, as ignoramos ou solamente as supoñemos. Ben, o caso é que toda esa información se interpreta no museo e se traslada ao público en xeral, de maneira que o público en xeral a entenda. Cando montamos o museo, e xa levamos 3 montaxes, xa se montou 3 veces, houve 2 actualizacións, unha primeira montaxe no primeiro edificio e despois outras 2 actualizacións museográficas. Pois o que se trata o que se tratou sempre foi de chegar a todo tipo de público, non facer un museo para eruditos, un museo só para especialistas, nin para turistas, sino un museo que se deixara ver, que se puidera entender por todo tipo de público. Entón, bueno, lóxicamente nas últimas 2 montaxes, pero sobre todo na última, pois incide moito nas novas tecnoloxías, nas reconstruccións virtuais, nos videogramas e todas estas historias que tanto gustan agora, pero, como un é da vella guardia, pois sigue tamén confiando moito nas maquetas físicas que fai o maquetista, con moito cuidado e con moita orientación, como a que tamén aparece na imaxe. En suma, o castro e o museo son 2 caras do mesmo patrimonio arqueolóxico, como decimos aí. O que se quere é que esa investigación, son máis de 40 anos de investigación e de excavación, de revisar materiais, todo ese traballo que os que están nesta sala saben ben en que consiste, trasladalo a vertente patrimonial, ollo, non só a vertente turística, cousa coa que temos que pelexar, e explicareime. Moitas veces, moitas máis das que eu quixera oír, se di que temos que preparar os xacementos arqueolóxicos porque van vir moitos turistas. E eu digo que non se preparan para que veñan moitos turistas. Se veñan os turistas, moi ben, é un recurso máis, é un recurso importantísimo, que non hai que deixar de mao. Pero o patrimonio arqueolóxico non se coida, non se prepara para os turistas, se prepara para a propia sociedade. Se prepara por convencemento propio, porque é unha obriga moral e legal, non simplemente para que veñan os turistas a deixar os cartos, que tamén é importante. Falaba aí da importancia do contorno natural porque, lóxicamente, un dos atractivos, e a parte da importancia que ten, a importancia obxectiva que ten, é a vinculación do patrimonio arqueolóxico co patrimonio natural, co territorio natural que rodea, aquel famoso concepto de parques arqueolóxicos que motivara aquela reunión en Madrid hai tantos anos, xa parece que tantas décadas, pois é algo que sempre tamén nos
preocupou bastante, non? De coidar o medio natural na medida das nosas posibilidades. Por que digo isto? Porque Viladonga tivo que sufrir, e sigue sufrindo, pese a estar declarado BIC, a repoboación forestal. O sea, agora, en teoría, subliño, en teoría, coa declaración de BIC, eso debería estar controlado. Pero xa sabemos que os nosos paisanos, se poden plantar 10 eucaliptos, plántanos. E se teñen a celulosa de Navia a poucos kilómetros, en vez de 10, plantan 20. Entón, a importancia do medio natural para nós é fundamental, non? E non é só a importancia unha cova de, probablemente, prospección mineira, que a que teñen aí, que ten un musgo luminoso, que é un endemismo, os botánicos din que é un endemismo da zona occidental e norte da Península Ibérica, que é o Esquistostega pennata, que é un musgo que brilla, un musgo que reverbera a luz, ou corzos que se poden ver desde o castro, ou aí teñen unha cobra zampándose un sapo, todas estas cousas que son un atractivo máis, ou un elemento máis do conxunto patrimonial, porque é algo indisoluble. Por certo, en Viladonga hai víboras e está prohibido matalas. Pero claro, ti como lle explicas a un pai que vai con un neno, ve unha víbora e a mata. Claro, enseguida sale alguén dicindo que hai que denuncialo. Pero que ti farías o mesmo? Matarías a víbora, non? Bueno, isto como anécdota. Ben, o caso é que nesta vertente patrimonial nos últimos 10 anos, 8-10 anos, pero bueno, 8 anos máis ben, o aspecto, prácticamente o único aspecto no que se traballa no xacemento é na conservación, na limpeza, consolidación e restauración, porque o castro, que está feito de pizarra, de xisto, é un castro moi frágil, ademais está feito, a pizarra está sacada dunhas vetas que están morrendo todas ao mesmo tempo, a pizarra se meteoriza, se pulveriza, é unha pizarra que se desfai, hai unha veta que se desfai e está desfacéndose, nun prazo de poucos anos está desfacéndose toda esa veta, non? Entón, nas construcións que utilizaron esa pizarra, veñense abaixo e hai que acometer un proxecto de restauración dese muro ou de consolidación dese muro, non? Pero quero insistir en que nos últimos anos non se fai excavación, faise exclusivamente consolidación e restauración, que ás veces dá materiais, que, por suposto, dá bastante información, porque, por exemplo, a modo de exemplo, pois na restauración, na consolidación de hai 2 anos, pois apareceu un murete por debaixo dos muros que temos á vista, correspondente a ese nivel prerromano do século, calculamos, entre o segundo e o primeiro antes de Cristo, localizado no ángulo nordés da croa exclusivamente, polo menos ata agora. O xacemento cara ao público, pois, lóxicamente, se ofrece co xacemento propiamente dito e logo coas instalacións do museo, pois, lóxicamente, coas súas vitrinas, cunha selección dos materiais. Hai que ter en conta que o material exposto non chega ao 2% do material guardado en almacén, está exposto o máis representativo, o que mellor pode informar ao público, está exposto, se queren, entre parénteses, o máis bonito, o que é para expoñer, pero en números de inventario, e están inventariadas máis de 80.000 pezas xa informatizadas, pois están no almacén. Escasamente, como digo, en números de inventario o 2% que está exposto, con a axuda de maquetas, de vídeos e toda esta historia. Pero é máis importante resaltar a existencia das instalacións internas, o que chamamos o corazón do museo. Se se fixan no plano, o que está en rosa son os servicios internos, e o outro son os servicios de cara ao público. Teñen importancia os servicios internos, o almacén, que é fundamental. Sempre decimos que un museólogo que se precie, cando se encara con un arquitecto, cando vai facer un museo, o primeiro que debe preguntar é onde vai o almacén, non como van ser as salas de exposición, porque é fundamental, sobre todo en museos arqueolóxicos deste tipo, é ter un bon almacén. Bueno, o caso é que, como digo, esas instalacións internas, o que chamamos o corazón do museo, é fundamental para poder, primeiro, interpretar o xacemento e despois transmitilo ao público. Como decimos nesta imaxe, transmitilo aos públicos, porque hai moitos públicos.
e o reto é poder atender a todos os públicos, poder atendelos, é dicir, darlles todas as lecturas posibles a cada un deles, non? Entón, temos as inevitables excursións da terceira edad, o público cautivo que son os escolares, que son un público moi fiel, pero cautivo, ao fin e ao cabo, pero que axudan ademais a engrosar as listas de visitantes en calquera instalación patrimonial que se precie, non? Pero é fundamental porque, non vamos a discutir aquí a necesidade de espallar a todo tipo de público a este tipo de instalacións, pero moitas veces é un reto como faz para que poidas atender a todos, para que poidas transmitir mensaxes. Hai anos, hai xa décadas, se inventou aquilo dos distintos niveis de lectura que acabaron por confundir ao lector, que nunca sabía o que estaba lendo, non? Ou moitas veces non sabía o que estaba lendo, non? Entón, ese é un reto que queremos que puidemos solventar, porque a didáctica está na montaxe, non está nas explicacións, a didáctica realmente está na montaxe. As publicacións como necesaria difusión do traballo arqueolóxico, e aquí tamén, pois ao lado das publicacións que poden ter un rango máis científico de difusión máis limitada para os eruditos, para os especialistas, é fundamental, sempre foi fundamental, carpetas didácticas, folletos de todo tipo, é dicir, contos didácticos, a revista que se publicou en inicios gracias á axuda da Asociación de Amigos do Castro, que naceu en 1989 xa, e que ten unha web que agora aparecerá, pero é dicir, este é un aspecto, unha faciana que é fundamental para a difusión, non é a única, pero as publicacións siguen sendo fundamentais, non? E logo, para rematar, o que nunca nos permitimos deixar de lado é o compromiso co territorio, non? A través da Asociación de Amigos, dunhas rutas de senderismo que parten do Castro hasta a capital municipal, Castro de Rei, a insistencia na identidade cultural chairega, co mundo dos valuros, aí teñen a Manuel María nunha visita emblemática e simbólica por varias circunstancias nesa ocasión ao Castro de Viladonga, en fin, a aparición en internet, non? Eso como a expansión a todo o mundo, pero a partir do compromiso co propio territorio, que se falaba aquí de achegarse ao público que está máis cerca, ou que, se non está cerca, teña a oportunidade de achegarse ao sitio. O Viladonga, lóxicamente, non é un ovni que caera na Terra Chá, fora de todo o contexto, non? Hai unha serie de achados na comarca, de achados e de xacementos na comarca, que algúns aparecen aí especificados, entre eles Lucus Augusti, porque a presencia de Lugo a 20 km en línea recta do Castro de Viladonga é fundamental para entender arqueolóxica e históricamente o xacemento. Moitos materiais que saen en soares de Lugo, na capital lucense, son idénticos aos que están saindo no Castro de Viladonga, porque cando están facendo a muralla de Lugo está vivindo xente, é o momento de maior ocupación no Castro de Viladonga. A importancia do contorno arqueolóxico, ademais, pode ser fundamental para explicar determinados aspectos históricos de por que efectivamente algúns castros se reocupan e incluso se vinculan á vila, é dicir, a grandes mansións como a que sucede, como a que temos en Doncide, en Pol, e isto ademais enlaza con patrimonio inmaterial, que non hai tempo para explicarlo aquí, pero hai unha relación entre castros tardíos e vila e tardías que é indudable. Haberá que ver que tipo de relación, se é algo máis con unha simple relación de veciñanza, que xa sería abonda, ou se hai algo máis que creemos que sí, non? E nada máis, moi agradecido, e quedo á súa disposición se hai tempo para algunha pregunta.